Proxecto Brazolinda, creadores de xogos de mesa en galego. Tutorial do xogo de mesa Camiño de Compostela. Primeira parte. Xogo básico. Neste primeiro vídeo queremos aprendervos a xogar o xogo Camiño de Compostela. Primeiro amosaremos a montaxe básica, como comezar unha partida e algún concepto importante que compre ter en conta. Logo, no segundo vídeo, iremos máis ao detalle para falarmos de como xestionar mellor as cartas para enriquecer así a partida. Meu romeira donde irá, Camiño de Compostela, non sei se ali chegará. Estaba eu bebendo un vasiño de leite de mazaricos para repoñer forzas cando, de repente, comecei a escoitar unhas pandeiretas e moitas voces. Saín á rúa para ver que estaba pasando e vin un grupo de persoas que cantaban e bailaban mentres outros preparaban unhas castañas para asar. Quixen axudar a preparar aquela festa, a que chamaban Magosto, e comecei a picar nas castañas coa navalla que mercara en Taramundi. Esas sí que son navallas. A miña vella navalla xa non cortaba ben, e esta nova, co seu mango de madeira tan adornado e con esa folla tan ben afiada, foime moi útil ao longo de todo o camiño. O caso é que, mentres picaba nas castañas, oín falar dun lugar moi especial. Ao parecer, a ese lugar vai de morto quen non vai de vivo. E claro, alí me plantei. Ao día seguinte, fun camiñando cara a Santo Andrés de Teixido. Que fermosura de lugar! No alto duns enormes acantilados, dende onde se sentía a inmensidade do océano, estaba aquel lugar tan pequeniño pero tan especial. Alí aprendín o que son os San Antoniños, unhas figuras con moitas cores feitas cunha masa de sal e fariña. Xa de volta, ao chegar a Ourense, atopei un paraugueiro e afiador que afiou a miña vella navalla, pois era un agasallo da miña avoa e téñolle moito cariño. E agora, vides comigo para continuar esta viaxe? Montaxe inicial. A montaxe inicial veredes que é moi sinxela. Este xogo está pensado para que poidan xogar ata 5 persoas, pero nós, por exemplo, ímolo montar para 2. Cada persoa elixe a cor dun peón e coloca na cabeceira de algúns dos camiños, o que queira, independentemente da cor que teña. Neste caso, a persoa que elixiu a cor verde comezará en Zamora e a que ten a cor marela comezará en Oviedo. A cabeceira é a etapa que ten un número ao lado. Ese número indica cantas etapas ten o camiño, algo que non ten importancia a hora de elixir onde comezar, xa que, se ben chegar a Compostela sí que ten un beneficio na partida, e canto máis curto sexa o camiño antes se chega, este non é realmente o obxectivo final do xogo. Ademais, colocaránse tamén as pezas cadradas da cor correspondente no nivel 0 de cada unha das melloras: movemento, alcance, pesca e carga. Logo, montamos o albergue, é dicir, tantas cartas como os xogadores haxa máis unha, neste caso, 3 cartas. E finalmente, esta peciña, o miliario. Esta peza é moi importante porque separa a parte esquerda da zona de xogo de cada xogador, é dicir, a mochila, os lugares aos que se quere ir, da dereita, a memoria, os lugares polos que pasamos, as cartas que verdadeiramente imos gañando no xogo e que logo poderemos xestionar. Táboa de melloras, nivel 0. Aquí temos a táboa de melloras. Ao principio da partida non temos ningunha, por iso comezamos no nivel 0 de cada unha delas: movemento, alcance, pesca e carga. Mais adiante explicaremos con detalle en que consisten, pero agora, para ter unha idea inicial de como comezar a partida, abonda con saber que no movemento básico só podemos mover unha cela en cada quenda. No alcance, é dicir, na capacidade de activar cartas novas, de gañalas para a nosa memoria, podemos activar as cartas das localidades que están antes ou despois de onde nos atopamos, é dicir, a unha cela de distancia, e logo mellorando poderemos alcanzar localidades máis lonxanas. Con respecto á capacidade de coller cartas, ao inicio da partida só podemos coller unha carta no albergue. Logo, mellorando, poderemos coller máis. E, finalmente, a capacidade de carga da nosa mochila, o número de cartas que podemos ter na mochila. Ao comezo son 4, logo 5 e logo incluso 6. Activar.
Antes de explicar como sería unha rolda básica de xogo, é importante coñecer un concepto básico que imos manexar durante toda a partida e que é a clave para poder gañar cartas. Activar, que non é máis que facer realidade os plans que temos. Activar é pasar cartas da mochila, a parte esquerda do mobiliario, para a memoria, a parte dereita, e a maneira básica de activar unha carta é indo a ese lugar. Se a persoa verde, neste momento na limia, viaxa cara a Laza, e ten Laza na mochila, é dicir, tiña planificado ir a Laza algún día, como é o exemplo que puxemos, a carta de Laza pasa da mochila á memoria, pasa de ser un plan a ser unha realidade. Esta zona de aquí é moi importante porque vai ter todas as cartas que logo iremos combinando para conseguir melloras na táboa de melloras ou os puntos finais. Pero ademais de conseguir cartas indo aos lugares, ao inicio da partida tamén podemos conseguir cartas que estean antes ou despois de onde nos atopamos. Logo iso podémolo mellorar e ir máis lonxe, xa que comezamos co nivel 0 na táboa de melloras. Polo tanto, se esta persoa tivese as cartas de Monterrey e a Limia na súa mochila, sen moverse de Laza, podería activalas tamén. Neste caso non as ten na mochila, pero sí que están visibles no albergue. Unha destas cartas está aquí boca arriba. Se as cartas están no albergue ou na mochila de outro xogador, pode collelas e pasas para a súa mochila. Se estivese na mochila de outro xogador, esta persoa recibiría unha carta do monte en compensación. Neste caso, a Limia queda aquí na mochila á espera de ser visitada polo xogador verde. Rolda inicial. E agora xa podemos comezar a xogar. Aínda que vos imos contar moitas cousiñas, veredes que o xogo é moi sinxelo. Nunha rolda normal de xogo, o que imos facer vai ser coller unha carta, movelo o peón e repoñelo ao albergue. E logo iniciaríamos outra rolda diferente. A medida que vayamos avanzando na partida e obtendo melloras, enriqueceremos estas fases podendo coller máis cartas ou ir máis lonxe dentro dunha mesma quenda. Non é obrigatorio coller carta, tampouco hai quendas. Cando alguén sabe que carta quere, colla, e se hai varias persoas interesadas nunha mesma localidade, miramos a ver a quen lle pode facer máis falta. Neste caso, o xogador verde vai coller unha carta do seu camiño, ou para Ougueiro de Ourense. Ao inicio é mellor coller cartas do noso camiño se é posible, porque é máis doado chegar a elas, pero veredes que ás veces tamén se poden coller outras cartas útiles, como por exemplo o caso da persoa que xoga coa cor marela. Neste caso non ten cartas do seu camiño dispoñibles, pero si hai unha carta de alimento, a troita. As cartas de alimento permiten avanzar máis lonxe, o que o xogador marelo pode poñer a carta na súa mochila e reservala para cando lle poida facer falta. Despois de coller cada unha carta, como estamos no movimento 0, no movimento inicial, cada peón avanza unha cela. E unha vez que avanzaron, a carta do albergue que estea dispoñible ou as cartas que xa dispoñibles baixanse e colócanse outras 3. E aquí remataría a primeira rolda do xogo. Ronsel. Continuamos co xogo e agora temos 4 cartas dispoñibles. As 3 novas que colocamos e a que sobrou da rolda anterior. De novo, collemos carta. A persoa coa cor verde colle unha carta do seu camiño, o polvo do carballiño. E a persoa amarela non vai coller carta. Non hai cartas do seu camiño dispoñibles e non precisa ningunha das que están aí. Non quere encher a mochila de cartas das que logo tiña que desfacerse. Rematado o momento de coller cartas, moven ribadeo e agudiña, unha cela cada un porque estamos no nivel 0 de movimento. Baixamos as cartas e colocamos outras 3. Como vedes, as roldas iniciais son moi sinxeliñas. Se no momento de baixar as cartas non houbese sitio na fila de baixo, se estas cartas desaparecerían. Imaginade que a partida remata así. Na fila de baixo só pode haber 3 cartas porque xogan 2 xogadores. Como estas non poden baixar, estas 3 cartas marchan ao que chamamos o ronsel, que é un lugar ao que poderemos acudir máis tarde coa mellora da pesca. Activación á distancia. E agora imos ver un exemplo de como activar cartas á distancia para que se comprenda ben o mecanismo, pero veredes que non ten dificultade ningunha. Comezamos a rolda de maneira normal collendo unha carta. Neste caso, o xogador amarelo collera unha carta do seu camiño, Pedregal de Irimia, e a persoa que xoga coa cor verde decidiu non coller cartas. Avanzan. Este ponse en baños de malgas e o amarelo vai a Taramundi. Como Taramundi é unha das cartas que ten na mochila, un dos plans que quere realizar, activa, pasa para a memoria porque xa pasou por ali. Pero estamos no nivel 0 de alcance, no que podemos activar cartas que estean a unha cela de distancia de onde nos atopamos, para adiante ou para atrás.
O amarelo está neste momento en Taramundi e a seguinte localidade, se avanza cara a Compostela, é o Pedregal de Irimia, que é a carta que acaba de coller. Enténdese que dende Taramundi xa comeza a ver o Pedregal, comeza a escoitar falar del, crúzase con xente que vive nesa zona e por iso xa vai dando por realizado ese plan. E sen moverse de Taramundi, activa o Pedregal que queda retido na súa memoria. Despois, cando queira avanzar, como o Pedregal xa o ten activado, pode saltalo e ir a Lugo. E aquí remata a primeira parte do tutorial. Con isto xa podedes comezar a xogar unha partida básica. No seguinte tutorial aprenderemos a xestionar mellor as cartas, facer combinacións especiais para gañar moitas outras cartas, ademais de activando a distancia ou visitando os lugares, e tamén veredes como remata o xogo.